Bueno, benvidos todos e todas a este acto inaugural da 21ª edición do Salón do Cómic de Cangas, en presencia de, compañeiros e parte da Corporación Municipal. A Araceli Gestió da Alcaldesa vai a facer unha breve intervención para daros a benvida que disfrutedes esta semana que vamos a ter de actividades do Salón. Pois nada, benvidos e benvidas, grazas por vir a este acto inaugural. Esta xa é unha cita totalmente instaurada no calendario do noso Concello e, como podedes ver, eu creo que das máis alegres e das máis vistosas, parece a mí. Porque a verdad que dá gusto entrar no auditorio. Teño que agradecer aquí o traballo de Merchi e do resto do equipo e personal do Concello, que sempre deixan o Salón do Cómic, que sempre chama e apetece vir a velo. Estábamos comentando que a mellor neste acto, que é así un pouco máis formal, non chama tanto o mellor pois o público máis xove, pero nos consta que logo ao largo da semana veñen os talleres e participan e se interesan. A verdade é que sempre sendo un éxito cada edición, e veñen por aquí, estuveron dos nomes máis importantes do mundo da banda deseñada, do mundo do cómic, e ademais vamos facendo tamén canteira na nosa mocidade local, que tamén se animan a participar, e eso está ben. Eu creo que todo aquilo que se promociona, ao final, a longo prazo acaba dando froitos. E ademais, a banda deseñada é unha das linguaxes universais tamén, que é fácil despois que calquera autor, sexa de Cangas, sexa galego ou de onde sexa, facilmente se traslada a outras linguas e pode ter unha relevancia a nivel internacional en este sentido. Non me enrollo máis, grazas por vir. Espero que convidedes ao resto de persoas a que veñan a participar no resto de actividades que veñen por diante, que é o máis interesante. Así que, nada, disfrutade da exposición e nos vemos o resto da semana. Graciñas.